Ay, ela, ela, ela. Ay, ela, ela, ela. Ay, ela, ela. Ay, ela, ela, ela. O mar é duro. O mar é duro, o mar non vale calquera, o mar é moi duro, principalmente no inverno. Pero bueno, xa estamos, témolo na sangre, ahora xa está. Con el niño que ven o cocón a comer os nenos que non dormen non, que non dormen non, que non dormen non. Pesco con asa do pulpo, un armazón de hierro forrado cunha rede plástica e levo unha boca, e esa boca despois metémoslle unha petaca, que é onde vai o cebo enganchado. No cacharole, con el niño que che darote. Pois será polo cheiro, penso que lle cheira o pulpo, entra aí, e cando está a comer, quedas aí, e nós recollemos as nasas e levantámolas, e o pulpo está dentro. E unha vez que atura, chegas a lonxa, e á tarde subaste a lonja, subaste o pulpo. Con el niño é teu pai quen é un mariñeiriño, traballa bufé, traballa bufé, traballa bufé. Con el niño é teu pai quen é. Gústame moito traballar no limpo porque o pulpo do limpo come moito marisco, entonces está moito máis gordo que o da pedra. O noso produto é moi bo. Xa che digo, é polos pastos. Ten un planto moi rico, porque as illas son riquísimas en todo. E notase o comprador, paga cho máis porque sabe que é dunha zona rica. Eu normalmente ando sempre en Ons, aunque e CIES teño traballado tamén moito, pero ahora levo así unha época que traballo aquí moito na Udra. É moi rico un pulpo, calquera das tres zonas. Con el niño é teu pai quen é un mariñeiriño, traballa bufé, traballa bufé, traballa bufé. Con el niño é teu pai quen é. Veño dunha familia de mariñeiros, meu avó era mariñeiros, meu pai mariñeiro, e eu sigo coa tradición de mariñeiro. Empecei moi novo, con 13, 14 anos empecei a andar ao mar con meu pai a xogar e tal. Ser mariñeiro ben que hai que vivir, a min gústame, non me gusta outra cousa. E fun mariñeiro, xa che digo, serei mariñeiro, gústame. Disfruto co meu traballo. Penso que nacín pa isto e non me podo queixar.